Nesta aproximación panorámica ao patrimonio cultural galego, ímonos centrar nos diferentes xéneros e subxéneros literarios en prosa, nos cales o galego se desenvolveu como lingua hexemónica desde finais do século XIII até ben avanzado o século XV. Centrarémonos daquela na produción literaria en prosa, un universo cultural aínda en boa medida por explorar e por coñecer. Cando falamos de prosa galega medieval, utilizamos tradicionalmente o termo literario por oposición aos textos documentais, é dicir, aquilo que coñecemos como prosa instrumental, co obxectivo de referirnos ao catálogo tipolóxico de obras representantes dos xéneros narrativos en voga nos diferentes reinos peninsulares, tamén no territorio galego histórico. Falamos, por tanto, de prosa romanesca ou de prosa de ficción, e dentro dela dos ciclos troiano e artúrico. Falamos tamén da prosa historiográfica ou cronística de ámbito universal, peninsular, local ou de carácter relixioso, prosa xeográfica, é dicir, relativo ás vidas dos santos e outros pais da Igrexa, prosa doutrinal ou de carácter pastoral, prosa científico-técnica ou prosa didáctica. Polo xeral, incluímos tamén dentro deste corpus literario un conxunto restringido de textos de natureza xurídica ou legislativa, como veremos máis adiante. De todos estes xéneros literarios, conservamos ou temos noticia de como mínimo un ou máis textos representativos producidos na Galiza baixo medieval, e de todos eles, dos seus artífices e dos mecenados culturais implicados, falaremos nesta exposición, na que tamén será preciso referirnos á interconexión da prosa galega medieval con outras tradicións literarias colindantes, como a portuguesa, a castelá ou a asturleonesa, coas que se estableceron en diferente grau distintas iniciativas de intercambio cultural, isto é, copia, préstamo, traducción ou compilación de diferentes tradicións textuais e manuscritas en confluencia. Iniciaremos o noso percurso polas letras galegas medievais, comezando pola prosa romanesca ou de ficción, un dos principais xéneros narrativos en voga ao longo de toda a Idade Media nas diferentes tradicións literarias europeas e, por suposto, tamén na ibérica. Dentro dela, referirémonos aos ciclos literarios relacionados coa materia de Troia e a materia artúrica. O troveiro francés Jean Bodel concebía na súa célebre Chanson de Seine, o cantar dos saxóns, a triple clasificación das materias lexendarias e dos ciclos literarios, que el dividía da seguinte maneira: por unha parte a materia de Roma, na que se consideraban as obras relacionadas coa antigüidade clásica; por outra parte a materia de Bretaña, referida á lenda artúrica; e por último a materia de Francia, é dicir, o ciclo carolinxio sobre Carlomagno e os seus paladíns. Precisamente no noroeste peninsular, con particular intensidade na Galiza do século XIV, prosperou o interese polo ciclo clásico, é dicir, a materia de Troia, e polo ciclo artúrico, en particular a materia relacionada co mito de Tristán. Falaremos en primeiro lugar dos textos vinculados á materia de Troia. As dúas traducións galegas coñecidas, a Crónica troiana e a Historia troiana, representan un elo máis da tradición textual ibérica das prosificacións e refundicións derivadas do Roman de Troyes, o bestseller francés composto polo poeta normando Benoît de Saint-Maur a mediados do século XII. Entre elas, encóntrase a Historia troiana polimétrica, composta no segundo cuartel do século XIV, a versión de Afonso XI da Crónica troiana, finalizada en 1350, e a Historia troiana encargada por Pedro I de Castela. Todas estas versións hispánicas, incluídas as galegas, proceden en última instancia do Roman de Troyes francés, a través dunha prosificación ibérica primixenia, hoxe perdida, composta inicialmente en algunha variedade lingüística occidental, é dicir, galego-portugués, galego-leonés ou leonés, tal vez durante o reinado de Afonso XI. No reino portugués, a incidencia do ciclo clásico comeza a consolidarse en época humanística desde mediados do século XV, tal como demostra a súa influencia no Cancioneiro Geral de García de Rezende ou na obra de Gil Vicente, e especialmente a partir das primeiras décadas do século XVI, cando aparece a Crónica troiana en linguaxe portuguesa e a tradución da Ilíada de Homero. Porén, desde mediados do século XIV, a materia troiana xa se facía eco, aínda que de maneira puntual, na prosa historiográfica asociada ao conde de Barcelos, especialmente no caso da Crónica Geral de España de 1344, así como na tradución da segunda parte da General Historia de Afonso X, na que se incorporan por extenso as lendas troianas a través de diferentes fontes clásicas e medievais.
Así e todo, a recepción do Román de Troyes no occidente peninsular foi especialmente intensa na Galiza do século XIV, á vista das traducións da crónica troiana e da historia troiana das que falaremos a continuación, emprendidas no seo da corte señorial dos Andrade ao longo da segunda metade do 300. Primeiramente, a crónica troiana galega é a tradución encargada por o nobre Fernán Pérez de Andrade, alcumado o Bo, a partir dunha das versións da crónica troiana patrocinada por Afonso XI, da que xa falamos. O traballo de copia e tradución, tal como se indica no colofondo manuscrito galego, concluíuse o 20 de xaneiro de 1373 e foi realizado, entre outros copistas, por Fernán Martíz, capelán ao servizo de Fernán Pérez de Andrade. O texto galego da crónica troiana, do mesmo xeito que o do seu modelo a versión de Afonso XI, céntrase na narración da caída de Troia recreada no Román de Troyes. A obra dá comezo coa Argonáutica e a primeira destrucción de Troia por Hércules, coa conseguinte reconstrucción da cidade polo rei Príamo e o rapto de Helena perpetrado polo seu fillo Paris. Estes feitos desembocan na coñecida guerra entre aqueos e troianos, articulada en 23 batallas que culminan coa definitiva destrucción da cidade. Finalmente, o relato conclúe co retorno dos heróis gregos, os Nostoi, e a morte de Ulises. Para alén das fazañas bélicas de Menelao, Agamenón, Orestes e Áyax, entre outros, ou os combates cruentos como os de Héctor e Patroclo, adquiren tamén un peso importante na trama as historias de amor protagonizadas por Medea e Xasón, Helena e Paris, Briseida e Troilo ou Políxena e Aquiles. Pola súa parte, a historia troiana representa outra tradución galega distinta encargada por Fernán Pérez de Andrade, baseada, como xa vimos, na crónica troiana de Afonso XI. No caso da historia troiana galega, o modelo textual do que se traduce é a versión encargada polo fillo de Afonso XI, é dicir, o futuro rei Pedro I, realizada contra finais do seu convulso reinado, entre 1365 e 1369. A historia troiana promovida por Pedro I de Castela constituíu un proxecto ambicioso desde o punto de vista textual e tamén iconográfico. Con efecto, o códice orixinario de Pedro I abranguería máis de 350 folios, nos que se chegarían a proxectar máis de 200 iluminacións, das que só coñecemos 11 polo soporte conservado, 7 delas completadas e outras 4 apenas bosquexadas. Do punto de vista textual, o obxectivo de Pedro I era completar e superar a crónica troiana elaborada baixo o mecenado do seu pai, Afonso XI, recreando unha compilación amplificada de materia troiana na que, ademais das accións bélicas conducentes á destrucción de Troia, se recollesen con maior detalle os antecedentes da guerra e os acontecementos sobrevindos tras a caída da cidade. Desta maneira, a historia troiana de Pedro I ofrecía un relato moito máis exhaustivo da Argonáutica e todo un conxunto de narracións contextuais, ausentes ou compendiadas no Román de Troyes, relativas, entre outras cuestións, á fundación de Troia e os seus primeiros reis, a primeira destrucción da cidade en tempos de Laomedonte, a conquista do Vélaro de Ouro, as historias entrecruzadas de Xasón, Hipsípila e Medea, a infancia de Paris e o xuízo da Mazá ou o feitizo de Aquiles. A mesma estrategia de amplificación reflíctese na sección final da obra, onde se completa a narración dos Nostoi, é dicir, o retorno dos heróis gregos aos seus fogares, co relato do exilio de Eneas e o simbólico resarcimento dos seus descendentes, entre eles Bruto, fundadores vindeiros de Roma e Britania. Para a incorporación de todos estes episodios, Pedro I baseouse principalmente na materia troiana compilada nas dúas primeiras partes da General Historia de Afonso X, utilizando como fonte principal, entre outros, o anónimo relato francés da Histoire ancienne jusqu'à César. Como consecuencia da inestabilidade política que caracterizou o contexto en que se elaborou a obra, lembremos finais do reinado de Pedro I, agudizada pola guerra civil aberta que enfrontou a este monarca e a Enrique de Trastámara, o manuscrito rexio sufriu un deterioro importante e o labor de compilación textual e iconográfica ficou paralizado. Porén, poucos anos despois, entre 1369 e 1373, o malogrado Códice de Pedro I recalaría na corte galega petrista dos Andrade e acabaría por ser restaurado e completado nas súas lagoas materiais e textuais no seo do Círculo Señorial Andradino, baixo a supervisión de Nuno Freire de Andrade, irmán maior de Fernán Pérez o Bo.
Nuno Freire, que naquela época ostentaba, entre outros, os cargos de mestre da Orden de Cristo no reino portugués e ademais era gobernador da Coruña por designación de Fernando I de Portugal, emprendería un laborioso proceso de recuperación e afianzamento do soporte orixinal do manuscrito unido á tradución das seccións materialmente máis febles ou irrecuperáveis do Códice de Pedro I. A partir do soporte maltreito, máis aínda lexíbel, recuperáronse e traducíronse boa parte das pasaxes deturpadas, máis dun terzo do códice orixinario, dando como resultado un manuscrito híbrido, coñecido tradicionalmente como Historia troiana bilingüe, no cal se combinan as seccións castelás superviventes, en papel e pergamiño, cos engadidos galegos, só en pergamiño. O proceso de restauración galega do Códice de Pedro I non foi alleo ao complexo panorama sociopolítico da época, nin tampouco a carga simbólica que supoñía naquela altura retomar o proxecto petrista frustrado tras a Guerra Civil e o asasinato do monarca castelán. Vexamos a continuación o que acontece coa materia artúrica nas letras galegas medievais. O coñecido como Libro de Tristán transmite unha versión galego-portuguesa do Roman de Tristan, composto nas primeiras décadas do século XIII. Esta obra francesa é o primeiro romance que liga a figura de Tristán ao ciclo artúrico, no cal se narra a historia de amor entre o heroe bretón, Tristán, e a princesa irlandesa Iseu. A primeira traducción peninsular do román francés tería lugar no espazo galego-portugués ao longo do último terzo do século XIII. Dela hoxe só conservamos un fragmento galego dunha copia feita nas primeiras décadas do século XIV. A produción da copia galega do libro de Tristán vincúlase ao patrocinio do Círculo Señorial dos Lima, influente corte señorial galega con posesións ao norte e ao sur do Miño e moi ben relacionada co dominio nobiliario portugués e castelán. Os estreitos vínculos familiares e socioculturais desta liñaxe galega coas cortes señoriais portuguesas dos Aboín Portel e dos Riba de Vizela explicarían o interese dos Lima polo ciclo artúrico e o encargo dunha copia da primixenia tradución galego-portuguesa do Tristán francés. Como veremos máis adiante, o labor de mecenado cultural desta familia, a corte señorial dos Lima, faríase patente tamén no patrocinio de outras empresas librarias, como o caso da Crónica Xeral Galega, que compartilla evidencias escriptolingüísticas e históricas co fragmento tristaniano. A seguir, imos continuar coa produción historiográfica e cronística, que é precisamente, xunto co libro de Tristán, a actividade literaria en prosa máis temperá coñecida no quefacer cultural da Galiza de comezos do século XIV. Falaremos a continuación dos principais textos, principalmente traducións e compilacións de carácter historiográfico, e cuxo ámbito de narración vai das temáticas máis locais e restrictivas até os relatos de alcance peninsular e universal. Comezaremos precisamente por estas últimas dúas narrativas. Na produción historiográfica da Galiza baixo medieval destacan unha serie de traducións e compilacións vinculadas na súa maior parte coa recepción das obras saídas do taller historiográfico de Afonso X. Por un lado, conservamos unha tradución parcial da Crónica Universal Alfonsina, a General Historia. Por outro, tamén se realizaron traducións da súa crónica particular, a Historia de España, nas súas versións amplificada e crítica, así como da Crónica de Castilla, composta en tempos de Fernando IV, e doutros textos historiográficos como o Liber Regum e a Crónica particular de San Fernando. Algúnas destas traducións, datábeis desde comezos do século XIV até as primeiras décadas do século XV, foron reutilizadas para conformar dúas importantes compilacións historiográficas, a coñecida como Crónica Xeral Galega e a Crónica de 1404. De todos estes textos falaremos brevemente a continuación. Aquí se comeza a general e grande historia que o moi noble rei don Afonso, fillo do moi noble rei don Fernando e da reiña dona Beatriz, mandou facer, da cual o prólogo da historia é este que comeza así. Natural cousa é de codizar os homes saber os feitos que acaecen en todos os tempos, tan ben en o tempo que é pasado, como en aquel en que están, como en outro que ha de vir. Así comeza o prólogo da tradución galega da General Historia, a crónica universal composta por Afonso X entre 1270 e 1284. A General Historia é unha das principais mostras culturais do intrincado proxecto sociopolítico e universo intelectual do Rei Sabio, concibida como unha historia universal desde a orixe da humanidade ata o século XIII.
O senlleiro proxecto político e cultural de Afonso X destacou polo uso da lingua vulgar fronte ao latín, o alcance enciclopédico dos contidos recollidos, a complexidade estrutural, a riqueza e variedade das fontes empregadas e o refinamento estilístico. A creación e supervisión dun taller historiográfico no cal se puidesen traducir e compilar as fontes favoreceu a rigorosa organización dos contidos por idades, reinados e povos, así como a interpretación das fontes a través de comentarios, glosas e observacións feitas polo propio equipo de traballo. Do punto de vista cronolóxico, os contidos escolmados organízanse nunha armazón temporal baseada nas 6 idades establecidas por Agostinho de Hipona de acordo cos feitos do Antigo e do Novo Testamento. A pauta estrutural que vertebra a progresión cronolóxica de cada unha das 6 partes en que se divide a General Historia ben dada polos cánones crónici de Eusebio de Cesarea e San Xerome, o que permite ademais compatibilizar e complementar o relato sagrado bíblico coa materia profana. Das 6 partes proxectadas por Afonso X, completáronse as 5 primeiras, aínda que en diferente grado de compilación, e quedou sen concluir a 6ª parte, que vai desde o nacemento de Cristo até a época de Afonso X. A primeira parte da General Historia, da que conservamos unha traducción parcial galega, abrangue os 5 libros do Pentateuco e, por tanto, os relatos bíblicos correspondentes ás 2 primeiras idades e o comezo da terceira, é dicir, da creación ao diluvio e de aí o reinado de Abraham. O Códice da Xeral Historia galega, hoxe coñecida, transmite no seu estado actual máis da metade do libro da Xénese da primeira parte da General Historia, nomeadamente os 6 primeiros libros e a metade do 7º, até o capítulo no que se relata a loita de Jacob co anxo. O antecedente desta traducción galega non foi a versión rexia coñecida da primeira parte da General Historia, senón un modelo textual preliminar, hoxe perdido, no que aínda non se executaran algunhas depuracións ideolóxicas por parte do rei sabio. A confección do manuscrito galego, de moi boa factura, con grandes capitais e profusa decoración, foi moi probablemente supervisada polo nobre Nuno Freire de Andrade, poucos anos antes da restauración e tradución da historia troiana, como xa vimos. A denominada Crónica Xeral Galega é un conxunto cronístico conformado pola tradución e compilación de varios textos historiográficos relativos á historia dos reinos de Galiza, León e Castela desde Ramiro I até Sancho IV, entre eles a Historia de España de Afonso X na súa versión amplificada, a Crónica de Castela, tradución da Crónica de Castilla composta en tempos de Fernando IV, e algunhas seccións do Liber Regum e da Crónica particular de San Fernando. A ensamblaxe de todos estes materiais cronísticos foi progresiva e de acordo cos intereses culturais e ideolóxicos dos seus promotores ao longo das primeiras décadas do século XIV. Nunha primeira etapa, en tempos de Fernando IV, cara a 1300-1312, tradúcese íntegra a Crónica de Castilla, que relata a historia dos reis de Castela desde Fernando I até Fernando III. Uns anos despois, no segundo cuartel da Centuria, cara a 1330 e 1340, entre outras amplificacións, complétase o volume polo inicio coa incorporación da historia dos reis galego-leoneses desde Ramiro I até Bermudo III, a partir dunha versión amplificada da historia de España de Afonso X. Ademais dos textos compilados na Crónica Xeral Galega, tamén se fixeran novas traducións desde finais do século XIV, como a copia tardía da Historia de España conservada en Salamanca ou unha tradución desta última ao castelán feita na segunda metade do século XV. As traducións que conforman a Crónica Xeral Galega foron realizadas na área transfronteiriza galego-portuguesa, probablemente no seo da corte señorial galega dos Lima, que, como xa vimos, tamén participaran na confección do libro de Tristán. Porén, tamén puido tomar parte na copia e tradución da crónica o círculo nobiliario portugués do Riba de Visdela. Por outra parte, hai que ter en conta que os modelos historiográficos usados para a Crónica Xeral Galega foron tamén empregados no reino portugués para a confección da Crónica de 1344 do Conde de Barcelos. Para alén disto, a Crónica Xeral Galega tamén sería reaproveitada décadas máis tarde para a compilación da Crónica de 1404, como veremos a continuación. A Crónica de 1404 é unha compilación historiográfica proxectada desde a creación do mundo até o reinado de Enrique III, seguindo a liña das crónicas derivadas da historia de España de Afonso X. A estrutura da obra componse de 4 seccións ben diferenciadas, tanto no que respecta ás fontes empregadas como á extensión.
A primeira parte abrangue desde a creación do mundo até o inicio do dominio godo na península e conforma o sector máis orixinal da obra en relación á combinación de fontes. A partir do material cronístico de Isidoro de Sevilla, vanse ligando outras lendas tomadas de fontes clásicas xunto a outras narrativas procedentes de Ximénez de Rada, da Historia de España, da Biblia ou do Libro de las Generaciones, de onde se recolle o relato da liñaxe dos reis de Bretaña. Unha boa parte desta sección parece basearse nun material cronístico preexistente xa compilado e transmitido por un manuscrito castelán da versión crítica da Historia de España de Afonso X. A segunda parte da crónica de 1404 comeza coa historia dos povos bárbaros e a súa chegada á península até o reinado de Ramiro I, para o que se emprega fundamentalmente a versión crítica da Historia de España para alén de outros contidos de natureza xeográfica baseados nas etimoloxías de San Isidoro. A terceira parte, que é a máis extensa da crónica, transmite o relato desde Ramiro I até a morte de Fernando III, para o que se empregan como fontes principais a Crónica de Castela compilada na Crónica Xeral Galega e a Historia de España. Finalmente, a cuarta parte ofrece un pequeno resumo dos reinados subseguintes a Fernando III até Enrique III, época en que se sitúa a redacción da obra. Da crónica de 1404 consérvanse 3 testemuños, 2 galegos de comezos do século XV, un deles o coñecido como manuscrito Vindel, conservado na Hispanic Society of America, en Nova York, e que contén unha primeira parte redactada en castelán. A obra ten unha estreita vinculación coa refundición composta cara a 1400 da crónica de 1344 do conde de Barcelos. Canto ao contexto de produción, a compilación galega da crónica de 1404 vincúlase á diocese de Mondoñedo, tal vez a través do entorno nobiliario e eclesiástico lugués dos Enríquez de Castro, corte señorial procedente e vinculada coa Casa de Lemos. A continuación falaremos de algunhas crónicas de carácter máis local e que responden en gran medida a unha motivación político-cultural ou relixiosa máis específica. É o caso da Crónica de Iria e da Crónica da Orden dos Fraires Menores. No primeiro caso, a Crónica de Iria constitúe un relato historiográfico composto entre 1467 e 1468 por Rui Vázquez, grego de Santa Valla de Chacín, no concello coruñés de Mazaricos. A intencionalidade da súa composición parece estar relacionada co interese por enxalzar a igrexa de Santa María de Iria, en Padrón, onde se establecera o bispado antes do seu traslado a Santiago, co obxectivo de asegurar os intereses económicos de Iria postos en perigo polos arcebispos composteláns desde finais do século XIII. Deste modo, tómanse como fontes diferentes textos historiográficos accesíveis na Compostela do século XV, principalmente 2 crónicas latinas, o Cronicón iriense e a Historia compostelana, e en menor medida o Privilexio dos Votos, o Cronicón compostelanum, o Liber Santi Jacobi e o Tombo de Iria. Consérvanse varios testemuños, entre eles o manuscrito orixinal autógrafo, custodiado na Catedral de Santiago, e algunhas copias e refundicións dos séculos XVI e XVII. Pola súa parte, a Crónica da Orden dos Fraires Menores é unha tradución parcial da Crónica Viginti Quatur Generalium Ordinis Minorum, atribuída ao monxe franciscano Arnaud de Sagan, que na comporía no tempo en que ostentou o cargo de ministro provincial da Aquitania entre 1366 e 1375. A crónica latina compila a historia da rama máis comprida da primeira orden de San Francisco, é dicir, a Orde dos Frados Menores, a partir da sucesión dos primeiros 24 ministros xerais desde a súa fundación en 1209 até o 20º xeneralato de Leonardo Rossi. Este extenso relato historiográfico complementase cunha rica exposición de natureza xeográfica, didáctica e exemplar a partir da narración detallada de diversos milagres e paixóns asociados ao percurso vital do propio fundador, San Francisco, e dos seus primeiros compañeiros e seguidores, como Antonio de Padua, Clara de Asís ou os protomártires. A tradución galega, feita a partir dunha versión castelá intermedia hoxe perdida, foi composta na Coruña por volta de 1465 por un clérigo galego vinculado ao convento coruñés de San Francisco. Hoxe coñécese esta traducción a partir dunha copia portuguesa feita en 1470 no convento ribatexano de Santo Antonio de Vilafranca de Xira. Pasemos agora a falar dunha outra importante obra galega, Os Milagres de Santiago, de temática xacobea e ilustrativa do xénero haxiográfico.
As narrativas de milagres e das vidas de santos están presentes, en maior ou menor medida, en todas as obras historiográficas citadas anteriormente. Porén, os milagres de Santiago constitúe o máis senlleiro expoñente da produción haxeográfica galega na Idade Media. Trátase dun conxunto de narracións relacionadas cos apóstolos Santiago o Maior e Santiago o Menor, ademais da Virxe. Os milagres de Santiago emprega como fonte principal o Liber Sancti Jacobi para crear unha nova proposta narrativa. O único testemunho conservado é unha copia de finais do século XIV ou comezos do XV, feita a partir dun original, hoxe perdido, composto na primeira ou segunda metade do 300. No estado actual de conservación, a obra recolle, entre outros contidos, os relatos de 4 milagres de Santiago de orixe descoñecida, a paixón de Santiago Alfeo, a destrucción de Xerusalén, a historia de Pilatos, a traslación da cabeza de Santiago Alfeo a Compostela, a historia pseudo-Turpín, a guía de peregrinos coa descripción da cidade de Santiago e os relatos da Epifanía e da Asunción da Virxe. A temática xacobea da obra e a énfase posta na figura de Santiago Menor, é dicir, Santiago Alfeo, sitúa o patrocinio desta obra no entorno eclesiástico da Sé Compostela. A produción literaria na Galiza baixo medieval tamén se reflicte na tradución de obras de carácter doutrinal, pastoral ou penitencial, como veremos a continuación. Trátase dun xénero literario para o que até hai moi pouco non coñecíamos a existencia de ningún texto galego medieval. Porén, a recente identificación dun fragmento conservado no arquivo do Reino de Galicia dunha das obras doutrinais de maior difusión na península puxo o foco na extensión do galego como lingua de cultura tamén no ámbito da tratadística relixiosa. Estamos a falar da copia galega do Libro das Confesións, unha tradución do célebre Libro de las Confesiones composto en 1316 polo clérigo Martín Pérez. Considérase esta obra o primeiro gran manual peninsular de formación relixiosa e catequética concebido no marco da incipiente tratadística doutrinal e penitencial en romance das primeiras décadas do 300. A obra posúe unha eminente orientación práctica e contempla un amplo espectro de cuestións de carácter moralizante e doutrinal, entre os que destacan as desviacións cometidas contra os 10 mandamentos, os conflitos derivados da usura e da simonía, o comportamento dos distintos grupos estamentais dos que se compón a sociedade, así como a exposición doutrinal verbo do conxunto dos sacramentos, a tipoloxía de pecados e a imposición das correspondentes penitencias. A obra tivo unha gran difusión no occidente peninsular, especialmente no reino portugués, onde se fixeron varias traducións desde finais do século XIV. Pola súa parte, a versión galega é unha copia temperada a segunda metade do século XIV, entre 1360 e 1380, e dela só conservamos un fragmento. A seguir falaremos doutro dos ámbitos socioculturais máis produtivos para o cultivo do galego na época medieval, a prosa xurídica e, dentro dela, as obras de carácter legislativo, boa parte delas relacionadas coa actividade reformadora do rei sabio. Dentro do ámbito xurídico, poderíamos incluir aquí tamén o vasto conxunto de regulamentos locais ou rexionais de difusión e aplicación máis restringida, como os forais e outros textos normativos e instrumentais promovidos por diferentes instancias eclesiásticas ou corporacións civís, como os regulamentos municipais ou as ordenanzas gremiais. Porén, o corpus literario medieval galego adoita contemplar só as grandes compilacións de natureza legislativa, emanadas do ámbito rexio e cun ámbito de aplicación global, isto é, en todos ou boa parte dos territorios do reino. É o caso das traducións das 7 partidas e do Foro Real de Afonso X, as traducións do Foro Xudgo renovado no século XIII, a tradución das Flores do Dereito, compostas por Jacobo de las Leyes, e a tradución do Ordenamento de Alcalá promulgado por Afonso XI. A seguir falaremos brevemente da recepción na Galiza medieval e tamén no reino portugués de todas estas obras emanadas da corte rexia castelá. Como é sabido, as 7 partidas representan un vasto corpus legislativo concibido por Afonso X en 7 libros, no que se combina a legislación tradicional hispánica co dereito romano e canónico xunto con outras fontes bíblicas e doutrinais. Os 7 libros en que se estrutura a obra contemplan e regulan de maneira programática o conxunto de interrelacións e funcións civís, xurídicas e eclesiásticas da época en que se concebiu. A Igrexa e o dereito canónico, no caso da primeira partida, o dereito público de corte político-administrativo, no caso da segunda partida, o ámbito xurídico e o dereito procesual, terceira partida, o dereito de familia, cuarta partida, o dereito privado de natureza mercantil, no caso da quinta partida, o dereito sucesorio, na sexta partida, e por último o dereito penal, na sétima partida.
A recepción das partidas no occidente peninsular foi particularmente intensa, atendendo a trintena de testemuños identificados no reino portugués e a dúcia de versións traducidas na Galiza baixo medieval desde finais do século XIII. No primeiro caso, en Portugal, máis alá do coñecemento e influencia das partidas desde finais desta centuria, patente, por exemplo, nunha decisión legislativa de Don Dinís nesta altura, coñécense dous códices coa tradución da primeira e da terceira partida, neste último caso, traducción parcial, ademais dun conxunto de 28 fragmentos representantes das distintas partidas, especialmente da terceira, salvo da cuarta, da que non se conserva ningún testemuño. Polo que respecta ao mito galego, é ben coñecida a presenza de varios testemuños traducidos das partidas desde finais do século XIII e primeiras décadas do século XIV, todos eles documentos de grande valor para o coñecemento da lingua e da cultura escrita e xurídica na Idade Media na Galiza. Coñécense 12 fragmentos galegos de todas as partidas, salvo da segunda, copiados ou traducidos en varias campañas librarias, especialmente intensas no caso da terceira e da quinta partida, que polos testemuños que se conservan deberon ter unha difusión máis ampla. O estudo escriptolingüístico literario do conxunto dos fragmentos galegos das partidas aínda está por facer, porén, sabemos que a produción de algúns dos testemuños conservados parece vincularse coas áreas coruñesa e pontevedresa e, nalgún caso, coa área oriental galego-leonesa do Bierzo. Canto ao foro xuzgo difundido no occidente peninsular, compre lembrar primeiramente que se trata dunha versión romance da compilación legislativa coñecida como Liber Iudiciorum ou Lex Visigotorum, promulgada inicialmente polo rei Recesvinto no século VII. Posteriormente, a mediados do século XIII, en tempos de Fernando III, o foro xuzgo sería renovado como dereito local aplicable ás novas cidades meridionais reconquistadas. A recepción occidental do foro xuzgo foi moi temperá. O coñecido como Códice López Ferreiro representa unha versión latino-romance copiada entre finais do século XIII e comezos do XIV, na que se combina o texto latino coa súa traducción en lingua vulgar, neste caso con base galego-portuguesa, máis con interferencias lingüísticas do castelán. O modelo textual do que xorde esta particular versión bilingüe sería probablemente unha primixenia traducción asturleonesa. Outro dos textos difundidos no noroeste peninsular é o Foro Real de Afonso X, código xurídico promulgado polo rei Sabio a mediados do século XIII, co obxectivo de homoxeneizar as leis vixentes até ese momento e instaurar un modelo foral aplicável ao conxunto dos reinos, evitando así que cada vila se rexese por normas distintas ou individuais. A recepción occidental do Foro Real é limitada, aínda que temperá. O único exemplar coñecido en Portugal é copia do último terzo do século XIII, feita a partir dunha traducción orixinal, hoxe perdida, realizada cara a 1267. Aparece incorporada xunto cunha tradución das Flores de Dereito nun códice de finais do século XIII que contén textos legais relativos ao Concello da Guarda. Polo que respecta ao ámbito galego, o fragmento do Foro Real conservado representa unha traducción de finais do século XIII ou comezos do século XIV realizada tal vez con base nun modelo leonés perdido. Pola súa parte, as Flores de Dereito é un compendio xurídico relativo á administración e os procedementos xudiciais elaborado no segundo terzo do século XIII polo xurista Jacobo de las Leyes, quen compilou dun xeito ordenado e didáctico un conxunto de leis procedentes do dereito romano e do dereito canónico. A obra está dividida en 3 libros, o primeiro sobre a preparación do xuízo, o segundo dedicado ao procedemento xudicial e o terceiro centrado nas sentenzas e apelacións. En Portugal só se coñece un único testemuño, copiado no último terzo do século XIII, a partir dunha traducción orixinal datábel cara a 1267, e aparece copiado nun códice facticio citado anteriormente xunto cunha traducción do Foro Real. No ámbito galego consérvase un fragmento dunha traducción galego-leonesa do Foro Real de finais do século XIII ou comezos do século XIV, realizada na área transfronteiriza do Bierzo. Para rematar este bloque sobre prosa xurídica, convén citar tamén a tradución galega do Ordenamento de Alcalá. Esta obra representa o traballo legislativo promulgado nas Cortes de Afonso XI en 1348 e transmite un conxunto coherente de leis aplicável a todo o reino e que permitía agilizar os procedementos xudiciais. O ordenamento foi refundido posteriormente por Pedro I de Castela nas Cortes de 1351. A tradución galega coñecida, realizada na segunda metade do século XIV, remite a versión promulgada por Afonso XI e dela só conservamos un breve fragmento.
Imos chegando ao final deste percurso pola cultura literaria da Galiza baixo medieval, mais antes non podemos deixar de mencionar dous textos que demostran o uso do galego no ámbito da prosa científico-técnica e didáctica. No primeiro caso, o Tratado de Albeitaría é a única obra galega de carácter científico-técnico coñecida para o período medieval. O testemuño conservado transmite unha copia de comezos do século XV dunha traducción galego-portuguesa hoxe perdida e datável no século XIV, feita con base no tratado latino de Medicina Equorum, escrito a mediados do século XIII polo mariscal calabrés Giordano Rufo, intendente do rei Federico II de Sicilia. A obra organízase en dous grandes bloques, un primeiro de natureza hipolóxica e outro máis extenso sobre veterinaria. No primeiro bloque, faise un repaso xeral a diversas recomendacións de índole hípica, desde a concepción e nacemento do animal, a súa crianza, hixiene e alimentación, até os procedementos de doma, ferrado e enfreado. No segundo bloque, dedicado en exclusiva á hipiatría, descríbense as principais doenzas que poden afectar as cabalgaduras, para alén dun conxunto de remedios e indicacións destinados á mellora e restitución da saúde do animal. A copia hoxe conservada do Tratado de Albeitaría foi realizada polo notario baionés ou miñorense Álvaro Eanes da Seira, tal vez vinculado ao entorno señorial do Soutomaior, e consérvase nun manuscrito facticio no que se copian varios documentos deste tabelión, ademais da propia tradución da obra. Pola súa parte, e como representante da prosa didáctico-técnica, a coñecida como Arte de Trobar é un breve tratado poético reproducido ao inicio do Cancioneiro da Biblioteca Nacional, unha das compilacións da lírica galego-portuguesa comisionadas polo humanista italiano Angelo Colocci a comezos do século XVI. O tratado versa principalmente sobre as tipoloxías temático-formais das cantigas, as normas de composición e os erros máis habituais nos que se podía incorrer na súa elaboración. A función didáctica do texto sitúa a composición do tratado na etapa final da produción da lírica galego-portuguesa. En ese contexto, o tratado puido incluírse no libro das cantigas do conde de Barcelos, quen participaría eventualmente na súa composición ou ben algún trovador do seu círculo, como Joan de Gaia ou Esteban da Guarda. Chegados a este punto, convén agora facermos unha breve recapitulación antes de finalizar este percurso literario, na procura de certas liñas de comprensión que nos fornezan unha visión máis completa e cabal do panorama literario da Galiza medieval, máis alá da esplendorosa produción da lírica trovadoresca. Retomando novamente o inventario dos xéneros e subxéneros narrativos presentes na nosa produción literaria medieval, verifícase que en todos eles conservamos ou temos noticia de versións galegas traducidas ou compiladas ao longo de case 2 centurias, desde finais do século XIII até mediados do século XV. Outra das ideas principais que extraemos ao estudar con exhaustividade de maneira comparada aos textos medievais é a significativa transferencia cultural que explica en gran medida a recepción e difusión de gran parte das tradicións literarias consumidas en territorio galego durante a Baixa Idade Media. Textos, manuscritos, motivos e imaxes foron obxecto de continuo trasvasamento entre diferentes tradicións literarias e lingüísticas. O ciclo troiano, as crónicas de alcance universal e peninsular, así como os textos xurídico-doutrinais, proceden da tradición literaria castelá, que en certos casos serve de ponte cos modelos literarios vindos de Europa. Algo similar acontece co ciclo artúrico, representado polo libro de Tristán, mais neste caso a tradición ponte é a portuguesa, moi ligada aos modelos franceses e occitanos. Noutros casos, os modelos cronísticos compilados no ámbito galego viaxan a quen e alén miño, xerando novas interseccións textuais e manuscritas transfronteirizas entre Galiza e Portugal. Pola súa parte, a tradición astur-leonesa, especialmente visível no ámbito xurídico-literario, fornece e recibe modelos textuais recreados no territorio galego oriental en época moi temperá, desde finais do século XIII e durante as primeiras décadas do XIV. Finalmente, a tradición latina, peninsular e europea proporciona os motivos literarios e os modelos textuais necesarios para a conformación do xénero haxiográfico e cronístico, así como para a difusión da literatura científico-técnica de corte máis utilitario. Sen dúbida, trátase, en definitiva, dun corpus literario de enorme trascendencia, non só no ámbito local ou regional, mas tamén a nivel peninsular e aínda europeo. Pensemos, por exemplo, nas traducións galegas do ciclo troiano, fundamentais para comprender o entramado das versións ibero-románicas derivadas do Román de Troyes.
ou, por exemplo, no libro de Tristán, exemplar único e autónomo fronte á vasta e intrincada tradición textual francesa e peninsular. Acontece algo similar co Tratado de Albeitaría, tamén unitestemuñal e senlleiro con respecto á amplísima tradición latina europea. Por último, pensemos nos Milagres de Santiago ou na Crónica de Iria, representantes da compilación e tradución de diversas fontes e relatos haxiográficos de procedencia peninsular e extrapeninsular. En relación á natureza do corpus literario, maiormente composto por traducións, certamente o máis frecuente é que os modelos textuais dos que proceden, ben sexan rascuños, ben copias, adoitan ser casteláns. Cal era a motivación destas traducións horizontais entre linguas vernáculas tan próximas? Neste sentido, resulta evidente que a tradución desde o castelán non se explica por razóns de intercomprensión lingüística, e si por outro tipo de motivacións de apropiación ou adaptación cultural dos modelos textuais en circulación. Aínda que os ditos modelos eran perfectamente intelixíveis dada a proximidade lingüística e a intensa mobilidade xeográfica das cortes señoriais implicadas na súa difusión e tradución, o seu consumo prioritario tería lugar na lingua propia e hexemónica do país. Noutras ocasións, os textos ou fontes traducidos eran de orixe latina, como no caso da prosa xeográfica e científico-técnica, ou de procedencia francesa, como, en último termo, no caso dos ciclos artúrico e troiano. En calquera caso, non sempre os manuscritos conservados representan a tradución primixenia, senón unha copia posterior baseada nun modelo xa occidental, tal como acontece no libro de Tristán, nos Milagres de Santiago, no Tratado de Albeitaría ou na Crónica da Orden dos Fraires Menores. Por outra parte, é significativo que para certos testemunhos historiográficos conservamos retraduccións en castelán realizadas a partir das versións galegas, como acontece con algúns testemunhos da Xeral Historia, da Historia de España ou da Crónica de 1404. Un último punto de enorme interese á hora de estudar de maneira conxunta o patrimonio textual en prosa na Galiza medieval é a posibilidade de identificar e contextualizar, baixo mecenados e áreas culturais, os artífices implicados na concepción e difusión dos textos. É o que acontece, por exemplo, coas cortes señoriais dos Lima e dos Andrade, responsáveis, no primeiro caso, da copia do libro de Tristán e da compilación da Crónica Xeral Galega, e no segundo, das dúas crónicas troianas galegas e da tradución da Xeral Historia de Afonso X. Na mesma área meridional galega, diocese de Tui, terras de Toroño, onde a liñaxe dos Lima mantiña o seu principal radio de acción, tamén se sitúa a confección da copia coñecida do Tratado de Albeitaría e tal vez tamén a súa tradución orixinal, hoxe perdida. Pola súa parte, a diocese de Mondoñedo será o espazo xeográfico e cultural máis acaído para a tradución e compilación dos materiais que deron forma á versión galega da Crónica de 1404. Por último, boa parte da prosa historiográfica e a xeográfica mantén unha estreita vinculación coa sé compostelá, como no caso dos Milagres de Santiago, a Crónica de Iria ou a temperá tradución da Historia de España compilada na Crónica Xeral Galega. Con isto poñemos punto final a este itinerario pola prosa galega medieval, coa esperanza de termos contribuído de algunha maneira á necesaria difusión e investigación colaborativa acerca do noso patrimonio textual antigo e, por tanto, da nosa memoria cultural. Obrigado e moitas grazas pola vosa atención.